A aplicación Moptic está dispoñible para a súa descarga tanto en Google Play, para usuarios de Android, como na App Store, para aqueles usuarios de iPhone. Unha vez descargada, o procedemento de acceso é moi sinxelo. Só hai que introducir o usuario e o contrasinal da chave 365, que é un sistema de autenticación que poderás obter na sede electrónica da Xunta ou achegándote a algunha oficina da administración. Tras introducir o teu nome de usuario e contrasinal, podes marcar a caixa "Recordar credenciais" para que non che volva a solicitar os datos de rexistro cada vez que abres a aplicación. Unha vez iniciada a sesión, o usuario poderá acceder ás funcionalidades e xestión dos documentos para os que este habilitado. Nos seguintes vídeos, veremos en detalle as distintas funcións da aplicación.